balcón de Quirino. Chega unha fiesta e dende os ollos de Gabriela vexo nenos xogando á churra na praza, vellos apostados no espolón medindo o tempo, o Vicentito na porta da tenda do irmán, desta vez cos brazos en cruz porque mudou o tráiler por un avión. Ou este paxaro que se pousa no peitoril e bate as ás coma se sacudise papel de celofán. O peso do silencio faime bisbar o nome dela, como convocando a súa presenza, e un murmurio apenas audible parece ascender do armario azul, que ten tiradores amarelos dos que penduran varios colares. Como un avaro que rexistra un tesouro e apalpa coas mans o escintileo dun diamante, abro unha das follas, meto o nariz entre a roupa e aspiro forte e torcido na procura de algunha pegada dela. Non podo renunciar ao pracer voluptuoso de acariñar a roupa e ulila até sentir un recendo que toca a memoria e me percorre nun tremor que desemboca de novo no pranto. Non experimento ningún efecto transgresor cando acariño a intimidade de Gabriela, a súa vida que fuxiu das cousas, dos vestidos, dos xerseis, da roupa interior. Abro a capa do tocadiscos, deixo caer suavemente a agulla no supo do cuarto e énchese o silencio, primeiro co ruido da leña ao arder e despois coa perfección solitaria das notas introductorias de Stairway to Heaven. A música agacha os meus labios e percorro coa xema.